Ola, a continuación o que ides ver vai ser un vídeo realizado tendo en conta o borrador, insisto, o borrador da convocatoria de oposicións que se vai negociar na mesa sectorial do día 16 de xaneiro. Ese mesmo día, 16 de xaneiro, ás 10 da noite, na miña canle de Twitch, a que vos deixo unha ligazón para que se vades calé aquí debaixo, farei un directo para explicar calquera cambio que se producise nesa mesa sectorial con respecto ao que ides ver neste vídeo. E que ides ver neste vídeo? Pois, en primeiro lugar, vou facer unha introdución onde vos vou dar unha serie de pinceladas que eu considero moi importantes que debedes ter en conta á hora de presentarvos ás oposicións. En segundo lugar, o que vou facer vai ser un resumo o máis completo posible da fase de oposición, as súas probas e as partes que compoñen cada unha das probas da fase de oposición. E para finalizar, o que vos vou explicar é todo o que puntúa no baremo das oposicións. Agora sí, deixo vos xa coa introducción da canle e con toda a información sobre as oposicións do 2024. No Corpo de Inspección de Secundaria, de Escola de Idiomas e de Profesorado Especialista en Sectores Singulares da Formación Profesional, as oposicións terán lugar nas localidades que publicará a Consellería dentro duns meses. No Corpo de Mestras, as opositoras sodes as que podedes escoller o lugar preferente para a realización das probas de entre as cidades da Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Santiago de Compostela e Vigo, tendo en conta que deberedes consultar na distribución de opositores por tribunal, que se publicará nos meses, a vosa localidade finalmente asignada, xa que en función do número de inscritas pode que nalgunha das cidades mencionadas non haxa finalmente probas. Dentro duns meses publicarás a distribución de opositoras por tribunal, tendo en conta que se iniciará polo opositor cuxo primeiro apelido se inicie pola letra escollida nun sorteo que nos vindeiros días se publicará no Diario Oficial de Galicia. Aquí é importante saber tamén que o persoal da quenda de discapacidade e de acceso A2 a 1 pode ser asignado a un tribunal específico ou ao tribunal número 1, e que o persoal que se presente para adquirir novas especialidades pode ser distribuído entre todos os tribunais da mesma especialidade. No momento no que fixen este vídeo non se coñecía aínda a letra que saiu no sorteo, así que se non a atopas e queres saber cal é, sen problema ningún, entra en profesoradogalicia.com e en calquera das miñas redes sociais e pregúntame. As prazas de cada especialidade repártense entre todos os tribunais en proporción ao número de persoas que acudiron á presentación. Moi importante tamén é saber que as prazas da quenda de vacantes non se acumulan ás libres. No momento en que se abra o prazo de presentación de solicitudes, que será cando se publique a convocatoria no Diario Oficial de Galicia e que comprenderá 15 días hábiles, teredes disponible un tutorial na miña canle de YouTube de como inscribirse. E tamén farei un tutorial en directo na miña canle de Twitch. Ted en conta que para poder presentar a solicitude ides precisar chave 365, certificado digital ou DNI electrónico. Imagino que vos daríades conta de que varias veces no vídeo dixen que tedes que estar atentos e atentas a varias publicacións que dentro duns meses vai facer a Consellería de Educación. Entón, se non vos queredes perder estas publicacións tan importantes, o que vos recomendo é que entredes na miña página web profesoradogalicia.com e aí ides a topar unha aplicación que se chama Discord. Descargadea no voso teléfono móvil porque se o facedes ides recibir unha notificación no voso teléfono cada vez que a Consellería de Educación publique algo. Despois de varios anos en que fose obrigatorio presentarse ás oposicións para seguir en listas de sustitución no caso de ter o posto consolidado, este ano volve a ser requisito, polo que se estás nas listas de sustitución e tes o posto consolidado, é dicir, se te chamaron para traballar e aceptaches ou renunciaches e traballou alguén que teñas debaixo túa na lista, estás obrigado a presentarte para manter o teu posto na lista de sustitucións. Lembra que se convoca a túa especialidade, serve presentarse a calquera especialidade convocada, non ten que ser necesariamente a aquela da que xa formas parte. E tamén é válido presentarse noutra comunidade autónoma, tendo en
conta neste caso que deberás xustificalo enviando un certificado de asistencia na outra comunidade mediante unha instancia xenérica a través da sede electrónica a Recursos Humanos antes do 20 de xullo de 2024. Por último, o persoal que non consolidastes seredes eliminados, pero poderedes volver a entrar en listas de sustitución despois do persoal consolidado e en función da vosa nota de oposición. A nota desta data será o 10 de abril, cando a Consellería fará públicos os membros que van compor os tribunais, excepto os presidentes, que se adoitan publicar máis tarde e son nomeados ou nomeadas a dedo. As persoas que non posuades a nacionalidade española ou que non poidades acreditar o coñecemento do galego teredes unhas probas previas ás oposicións. Ambas as dúas probas serán no mes de maio. Outra data para agardar na memoria, o 22 de xuño de 2024, porque será o día que comecen as oposicións. Por favor, moi importante, non vos olvidedes de asistir á presentación porque é obrigatoria. Os tribunais convocaránvos ás opositoras a través da páxina web edu.xunta.gal/oposicións. Debedes estar moi atentos e atentas a ela, xa que aí é tamén onde se publicarán, días antes do comezo, os criterios de avaliación do voso tribunal. Tede en conta que unha vez que comecen as oposicións, os chamamentos faránse cunha antelación mínima de 24 horas. Os méritos só os ten que entregar quen supere a fase de oposición. Será o tribunal quen vos convoque para entregalos a través da web edu.xunta.gal/oposicións e será o tribunal a quen debedes entregar un anexo que no seu momento se publicará na web edu.xunta.gal/oposicións no que debedes relacionar todos os vosos méritos xunto coa xustificación documental de cada un deles. E lembrade, a data tope na que deben posuirse os méritos é a data na que finaliza o prazo de presentación de solicitudes e unha vez que o tribunal bareme os méritos, a puntuación será publicada en edu.xunta.gal/oposicións. A fase de oposición no corpo de PES, EOI e PES-FP, que ten un valor de 2/3 da nota final fronte a 1/3 que vale a fase de concurso da que falaremos máis adiante, consta de dúas probas e cada unha consta a súa vez de dúas partes. A parte A da primeira proba é unha proba práctica e podedes consultar en que consiste e o tempo do que dispoñedes no anexo número 6 da convocatoria. A parte B da primeira proba consistirá no desenvolvemento por escrito dun tema elixido de entre 4 posibles. Teredes 2 horas para a realización desta parte B da primeira proba. Esta primeira proba deberedes lela diante do tribunal cando sexades convocados a través da web edu.xunta.gal/oposicións. A primeira proba cualificarase de 0 a 10 puntos, tendo en conta que a parte A ten un peso do 60% e a parte B do 40%. Para poder superar a proba, deberedes obter polo menos o 25% do valor de cada unha das partes da proba e unha puntuación total superior a 5 puntos. Esta segunda proba tamén ten dúas partes. A primeira consiste na presentación e defensa dunha programación didáctica que se corresponderá cun curso escolar e que deberedes expor nun máximo de 20 minutos. Deberá conter un mínimo de 15 unidades didácticas nunha extensión máxima de 60 folios escritos só por unha cara e a dobre espazo interliñal, excepto nas táboas, con letra Arial de tamaño 12. Na extensión máxima de 60 folios non se computará a portada nin a contraportada, mais si se computará o índice. É importante que teñades en conta no caso das especialidades propias de FP que a programación axustarase ao contido das táboas que establece o anexo 13 da orde do 12 de xullo de 2011 ou calquera dos modelos incorporados na aplicación informática actualizada dispoñible nos centros educativos e que deberá conter un mínimo de 4 unidades didácticas. Aquí tede en conta que nas especialidades propias de FP a unidade didáctica pode referirse a unidades de traballo. Por último, a programación só terá que entregala quen supere a primeira proba. A parte B da segunda proba consiste na preparación e exposición dunha unidade didáctica que deberedes expor nun máximo de 30 minutos. A unidade didáctica pode estar relacionada coa programación que presentastes ou co temario da vosa especialidade. Nos dous casos, o tribunal extraerá 3 unidades ou 3 temas ao chou e deberedes elixir un ou unha. Teredes unha hora, coñecida como a encerrona,
para preparar a unidade e poderedes empregar o material que consideredes sempre que non teña conexión co exterior. Para expor a unidade, poderedes usar o material auxiliar que consideredes, sempre que sexa aprobado polo tribunal, así como un guión que non exceda dunha páxina. Finalmente, a segunda proba rematará cun debate de 10 minutos co tribunal. A segunda proba cualificarase globalmente de 0 a 10 puntos, sendo necesario para superala máis de 5, tendo en conta que a parte A ten un peso do 40% e a parte B do 60%. Cualificarase de acordo cos criterios que se establecen nas rúbricas que podedes consultar nos últimos anexos que recolle a convocatoria. Lembrade que é na base 13ª da convocatoria onde poderedes atopar os contidos que debedes recoller na vosa programación e na vosa unidade didáctica. Para finalizar a análise da fase de oposición nos corpos de secundaria, escolas de idiomas e profesores especialistas en sectores singulares da formación profesional, coméntovos que a nota desta fase será a media aritmética das dúas probas que acabo de explicarvos e haberá que obter un mínimo de 5 para pasar á fase de concurso. Aquí é moi importante que teñades en conta que se vos presentades á especialidade de orientación educativa, esta segunda proba ten unhas particularidades que debedes consultar no artigo 13.5 da convocatoria. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. A fase de oposición no corpo de mestras, que ten un valor de 2/3 da nota final fronte ao 1/3 que vale a fase de concurso da que falaremos máis adiante, consta de dúas probas e cada unha consta a súa vez de dúas partes. A parte A da primeira proba é unha proba práctica e podedes consultar en que consiste e o tempo do que dispoñedes no anexo 6 da convocatoria. A parte B da primeira proba consistirá no desenvolvemento por escrito dun tema elixido de entre dous posibles. Teredes 2 horas para a realización desta parte B da primeira proba. Esta primeira proba deberedes lela diante do tribunal cando sexades convocados a través da web edu.xunta.gal/oposicións. A primeira proba cualificarase de 0 a 10 puntos, tendo en conta que a parte A ten un peso do 60% e a parte B do 40%. Para poder superar a proba, deberedes obter polo menos o 25% do valor de cada unha das partes da proba e unha puntuación total superior aos 5 puntos. Esta segunda proba tamén ten dúas partes. A primeira consiste na presentación e defensa dunha programación didáctica que se corresponderá cun curso escolar e que deberedes expor nun máximo de 20 minutos. Deberá conter un mínimo de 15 unidades didácticas, nunha extensión máxima de 60 folios escritos só por unha cara e a dobre espazo interliñal, excepto nas táboas, con letra Arial de tamaño 12. Na extensión máxima dos 60 folios non se computa nin portada nin contraportada, mais si computa o índice. A parte B da segunda proba consiste na preparación e exposición dunha unidade didáctica, que deberedes expor nun máximo de 30 minutos. A unidade didáctica pode estar relacionada coa programación que presentastes ou co temario da vosa especialidade. Nos dous casos, o tribunal extraerávos 3 unidades ou 3 temas ao chou e deberedes elixir unha ou un. Teredes unha hora, coñecida como a encerrona, para preparar a unidade e poderedes empregar o material que consideredes, sempre que este non teña conexión co exterior. Para expor a unidade, poderedes usar o material auxiliar que consideredes, sempre que sexa aprobado polo tribunal, así como un guión que non exceda dunha páxina. Finalmente, a segunda proba rematará cun debate de 10 minutos co tribunal. A segunda proba cualificarase globalmente de 0 a 10 puntos, sendo necesario para superala máis de 5 puntos. Tendo en conta que a parte A ten un peso do 40% e a parte B do 60%. Cualificarase de acordo cos criterios que se establecen nas rúbricas que podedes consultar nos últimos anexos que recolle a convocatoria. Lembrade que é na base 14ª da convocatoria onde poderedes atopar os contidos que debedes recoller na vosa programación e na vosa unidade didáctica. Para finalizar a análise da fase de oposición no corpo de mestras, coméntovos que a nota desta fase será a media aritmética das dúas probas que acabo de explicarvos e haberá que obter un mínimo de 5 para pasar á fase de concurso. Aquí é moi importante que teñades en conta que se vos presentades as especialidades de pedagogía terapéutica ou de audición e linguaxe, a segunda proba ten unhas particularidades que debedes consultar no artigo 14.5 da convocatoria.
A fase de concurso, como xa vos comentei con anterioridade, ten un peso dun terzo fronte aos 2 terzos da fase de oposición. O baremo, no que podedes sumar un máximo de 10 puntos, está dividido en 3 apartados: experiencia docente, cun máximo de 5 puntos, formación académica, cun máximo de tamén 5 puntos, e outros méritos cun máximo de 2 puntos. Comezo pola experiencia docente. Obteredes un punto por cada ano de experiencia docente en centros públicos, en especialidades do corpo ao que vos presentedes. Obteredes 0,5 puntos ano pola experiencia en centros públicos en especialidades de distinto corpo ao que vos presentedes ou pola experiencia en centros privados ou concertados en especialidades do mesmo nivel ou etapa educativa que o impartido no corpo ao que vos presentedes. E 0,250 puntos por experiencia en centros privados ou concertados en especialidades de distinto nivel ou etapa educativa que o impartido no corpo ao que optades ou tamén pola experiencia docente na universidade. Os meses soltos, lóxicamente, tamén puntúan. Aquí é moi importante ter en conta que só vos van computar un máximo de 5 anos, e iso quere dicir que se tedes unha experiencia, por exemplo, de 4 anos no ensino público e de 2 no ensino concertado, só vos van contar o que sexa máis beneficioso para vos, que neste caso sería os 4 anos da pública máis únicamente un dos anos da concertada. No apartado de formación académica puntúa a nota media do voso expediente académico, sempre cando estea calculada, lembrade, conforme o Real Decreto 1125/2003, e darambos, se tedes unha media de 6 a 7,5, un punto, e se tedes unha media de 7,5 a 10, 1,5 puntos. Un mestrado oficial, o DEA ou un título de doutoramento outorgarambos tamén un punto, e o premio extraordinario nel 0,5 puntos, tendo en conta que únicamente se baremará un único máster oficial, un único título de doutoramento e un único premio extraordinario de doutoramento. Ademais, se te presentas a un corpo que non require o mestrado do profesorado como de mestras, podes obter puntuación por este título, e tamén poderedes obter un punto por titulacións universitarias. Tamén puntúa en formación académica os títulos profesionais de música e danza con 0,5 puntos, o título de técnico superior de artes plásticas e deseño daravos 0,2 puntos, os títulos de FP superiores outros 0,2 e tamén 0,2 títulos de técnico deportivo superior. Os certificados de C1 e C2 de EOI ou de Cambridge Trinity, etc. puntúan 0,5, excepto o C1 de galego, que non puntúa. Por último, en outros méritos puntúan os B2 de linguas estranxeiras a razón de 0,225 puntos e a formación superada ou impartida a razón de 0,1 puntos por cada 10 horas de formación recibida ou 0,1 puntos por cada 5 horas de formación impartida. É moi importante tamén que teñades en conta con vistas aos méritos que presentades para baremar que só vos van computar aqueles que teñades perfeccionados, é dicir, realizados, con data anterior ao peche de presentación de solicitudes nas oposicións. E para finalizar, se o vídeo vos resultou útil, deixádeme un gústame, suscribíos á canle e compartide o vídeo.